nuestro queridísimo mestre Fernando Onega. Encantadísima de estar con vostede, mestre. Encantados meus, se me permites decirlo. Pois, como non. Estamos aquí na Cidade da Cultura, amigos, en Compostela, coa presentación deste magnífico libro de fotografías deste noso querido Carlos Rodríguez. Bueno, é unha presentación fermosísima. Por que é tan importante este libro, mestre? Ten moitos valores. Primeiro, porque é o testemunho dun momento histórico de como está Galicia hoxe, ou como está no tempo en que foi retratada por Carlos. Unha paisaxe distinta, atópica, que se deu sempre de Galicia, de un territorio de vacas, de vellos, de mulleres, con panos, etc. E aquí aparece pois, a Galicia industrial, a Galicia de pontes, que xa non cruzan ríos, senón que cruzan autovías e que se chaman viaductos, unha Galicia de progreso, que a única dúbida que a mí me suscita é o título, que como é paisaxe de futuro, non sei se o fotógrafo retratou efectivamente o futuro ou está retratando un camiño de futuro. Xa foi alá e volveu. Bueno, como decía vostede, que me recordaba moitísimo tamén a don Víctor Campi, un mestre e poeta importantísimo de Ourense, que vivía no medievo e agora falaba de nanopartículas, igual exactamente que vostede, non? Bueno, eu como son un pouco menos culto para falar de nanosegundos, que foi do que falei, citaba o magisterio de Tamara Falcó, por favor, que a académica ahora neste intre. Non sei se citar a Tamara Falcó resultaría ofensivo, pero que foi director da Academia da Lengua Española, que estaba aquí sentado. Sí, que íamos facer? Estamos na cultura da civilización esta. Efectivamente. Bueno, que temos que estar moi orgullosos desta obra, verdade, mestre? Eu penso que sí, penso que é un traballo moi digno, un traballo moi ben feito, un traballo que tuvo que requerir moitos viaxes por Galicia, moitas horas e moitos cartos, porque non se viaxa nin se traballa hoxe sen cartos. Pois claro que sí. Moitísimas gracias, o gran Fernando Onega. Gracias a ti, encantado.